was down before. I worn my head, I was sick of fighting. I wanted something more in my life. Foi un proceso, non? De principio Jacobo era sordo, entonces eso foi o primeiro que detectamos en él. Eu tiña unha amiga que traballa no aquel e foi ela quen prácticamente diagnosticoulle despois a posterior ao TEA. Tería 2, 3 anos máis ou menos cando se diagnosticaron o que tiña TEA. E como recibe un pai esa noticia? Complicado. Complicado, non xa tiñemos que xa sabíamos que era sordo, encima que tiña máis problemas que eso, era moi complicado, foi moi agobiante. Foi non saber que facer, nin a donde ir, nin... Foi todo moi complicado entender as situacións del. Menos medios, tiñamos moitos menos medios, non había estes centros, non había... Bueno, tovemos a suerte que a amiga dela sí que nos asesorou moito, para facer valoracións tiñense que desplazar a Coruña. A ver, había moitos menos profesionales. Sí, foi máis complicado. Bueno, máis complicado en cuanto aos profesionales, en canto ao trago, tanto da alla que anja. Bueno, eu sigo mantendo que tuve moita suerte con ter esa amiga que era miña, e que era unha veciña, que estudiáramos xuntas, e ela foi máis ou menos que nos guiou un pouco no sistema, non? De decir, para educalos, para metelos, para... A Jacobo sempre foi un colexio público, concertado, combinado. Ele iba ao colexio público normal e despois iba ao centro onde ela estaba, que era o Stan Noia, e ali ela o trataba. E ao mesmo tempo ela era quen facía os diagnósticos a malos aquele e os mandábamos ao colexio. Entonces, aí en ese sentido sí que nos axudou moitísimo a tratar de empezar con ela a traballar. E aí empezamos a traballar, tanto na casa como no colexio como ela. Éramos 3 puntales que íbamos pouquiño a pouco facéndolle o diagnóstico, aquel, a aprender como se trataba, porque tampouco sabíamos, entonces ibas aprendendo o día a día, como ele iba sendo. Xa tamén agora hai que pensar que estes centros hai moitos máis profesionales, axúdanche de outra forma e os medios son moito máis grandes, é dicir, que tens que facer o traballo, si, o traballo é moi conjunto. Pero, bueno, eles, aquí, por exemplo, temos xente que entrevistastes antes a Sonia, máis moitas máis, que nos te asesoran un pouco por onde ir. Porque no primeiro nadie está preparado para que digan que un fillo ten TEA ou que é sordo. Nós primeiro damos o primeiro golpe cando nos detectamos que non era sordo, que era sordo, e o segundo foi cando se dixeron que ten TEA. Nadie está preparado. Porque non hai ningún manual de instruccións ni nada. Hoxe en día, pois, gracias ao traballo de moita xente, sí, se leva de outra forma. Estás máis asesorado. Non significa que non teñas que pasar o trago, pero sí que estás máis asesorado. Hai que seguir peleando, bueno, pero porque é unha pelea un pouco continua, é unha pelea de todos, é dicir, é unha lucha de todos, dos pais, dos profesionales que traballan con eles, de todo o mundo, dos amigos, de todo. Pois acudimos a amigos porque a Jacobo había terminado o ciclo escolar e no centro que estaba pois non lle valía porque non era adaptado a él non estaba a gusto, non estaba ben, tiña moitísimas complicacións con él e eu había visto que amigos tiña no centro escolar, no instituto que de Jacobo estaba, habían posto uns carteles para iba a técnica de Pilar para explicar o que era amigos, como era, que tal. Entonces eu tiña esa de amigos e unha das nais que anteriormente estábamos todas xuntas, tiña un neno que tiña moitísimas complicacións e viñera amigos xa. Mandeina vir amigos, bueno, dixémonos, falámonos de que era aquela. Entonces, a raíz de aí, pues, decidimos vir amigos para mirar como era, como iba, como funcionaba e se nos interesaba máis cada que onde estaba, porque a outra non era unha opción para nós. E decidimos vir aquí por eso. Sigue aquí Jacobo porque está contento él. Ti sabes o que é que se levanta a mañán, hoxe, por exemplo. El foi ao baño, estaba desperto ali, que chega a mañá e que se pregunta se vai ao cole. Se vai ao cole. É dicir, está contento. Está alegre, é o que pedimos. Sí, el ven porque... E nós sí sabemos como funciona moi ben, e entonces ele está moi contento. Que máis queres? Está feliz. Está feliz. Está feliz. Ese é, digamos, o de que está feliz, non? É o principal cambio que vedes desde que entrou Jacobo hasta ahora, que está contento de vir aquí, non?
Está contento, cando empezou a vir aquí, Jacobo había perdido unha serie de condutas, porque claro, cando non, era o que decía Sonia antes, é moi estruturado, ten que ser moi estruturado, non? Ti tes que ter un límite moi estruturado, e tiñalo, pero cando cambias, cando faz un cambio, son cambios normalmente bruscos, el non nos entende, entonces ten comportamentos distintos, entonces demandache outra cousa, e ti non sabes como. Entonces, a maneira de vir aquí era que normalizar ese comportamento del. Entonces, empezouse a normalizar, empezou a quedar ben, empezou a estar ben, empezou a traballar, empezou a ser, digamos, unha persona, que antes era pois, un buli-buli, pa aquí, pa ali, marchaba, estaba, era moi hiperactivo. Entonces, esas condutas empezan a normalizar, empezan a facerse ben, e el queda feliz, velo contento, velo aquel, e cho demanda a el, cho pide, se pide vir aquí, se pide vir a centro, che pide. Entonces, claro, ti como pai ou como nai, se un neno, un rapaz, un chaval, se demanda ir a un centro, é porque ele está contento, é porque o traballo que se está facendo ali está ben, porque senón, porque anteriormente no outro centro era o contrario, non quería ir, se negaba a ir, non se quería levantar, decía que non, que non. Entonces, eso foi a maneira de quedar. Entonces, para nós era un aliciente que el che pida, que veña contento e que ti sepas que está aquí unhas horas e que está feliz, que está contento, que está facendo un traballo e que ten un comportamento normalizado, para nós era o imprescindible, o valorado que tiñamos por eso. Amigos. Temos reunións con amigos periódicas con eles para comportamentos de Jacobo, tamén para nós, para axudarnos a nós e todo. E que o temos, non sei, pois, bastante a menudo. Sí, eso sí, porque ademais non só as reunións, calquer conduta distinta que tenxa con Jacobo, eles nos chaman e nos din, non? Pois, mira, que pasa con Jacobo porque hoxe fixo ou montou algo, ou se eu teño na casa unha conduta que Jacobo chega a casa, pois, o que sei, moi estresado ou moi aclao, non digo, mira, Jacobo chegou estresado, que pasa? Entonces, hai unha comunicación fluida, en ese sentido non hai ningún problema. Entonces, claro, como se necesita independentemente de cada un, entonces, tratas a Jacobo, neste caso é noso, pero vamos, eso é con todos os, cada un individualizado para esas condutas. É moi vago na casa, así como en amigos traballa que é unha barbaridade, na casa non fai nada. A ver, en principio, temos que marcar unhas pautas como se lle marca aquí, é dicir, pois, por exemplo, que lle ben, solemos ir a pasear, el vai na bicicleta, porque ten un pé, aparte do autismo, ten un pé que non ten moi ben, e solemos facer todos os días os paseos nós andando ele en bicicleta, hai veces que ainda che axuda a facer algunhas cousas, cando quere, pero bueno. A ver, sí, tamén hai que seguir continuar con as pautas, non vale nada que no centro se faga un traballo se nos na casa non lle facemos un traballo. Son condutas rutinarias, Pasa que, como a todos os chavales, pois, ten o seu tempo para facer eso, ten outro tempo de ocio, pois, por exemplo, para andar no ordenador ou ver a televisión, e outro tempo que andará por ali, pois, a axudarnos a facer cousas. Sí, é unha vida máis ou menos normalizada. Sí que é verdad que ele é moi limitado en sentido de que ten moitas pautas, entonces se ten que seguir esas pautas, pero sí, cando chega daqui, o primeiro que fai é de merendar, porque iso é o del, e despois vamos a dar o paseo ou a facer outras cousas, ou se hai algún traballo na casa ou tal, que eso sí que eu en amigos consiguen que traballen unha barbaridade, eu na casa non consigo que me faga nada, pero bueno, sí que ten unhas pautas é moi, digamos, moi estrito en esas, el non se desvía de aqueles, se vas a algún sitio tens que explicar, entonces está máis normalizado en ese sentido. Unha conduta máis ou menos normal, como calquer outro capaz. Ten algún hobby, algún pasatempo na casa que lle guste, algunha afición? Os coches. Os coches. Para el son os coches. Os coches, as películas de coches, ou aquel dos coches no ordenador, por exemplo, cando chega ten un pouco de tempo para ele estar no ordenador e sempre se mete buscando coches de todo tipo. A súa pasión son os coches. É o que máis lle gusta de todo aquel. E montalos non lle gusta tanto, pero bueno, desmontalos sí. Sí, non, máis, a ver, fai cousas que, de feito, teño vídeos por aí. Hai que estar ao lado del. Pode cortar leña con a motosierra, non entendo moi ben por que, non por o autismo, por a sordera, porque para ter un control de cando ten que arriar ou soltar. Ás veces segamos yerba, tal esgozadora, que tamén... Pero non quere traballar. Pero, a ver, non quere, pero sí que hai cousas que sí que pode facer, que me costa porque, claro, se eres sordo, ti non sabes cando tes moito sonido ou pouco sonido na máquina, por si o fai. Poucas veces, porque se se pode escaquear, escaquease, pero bueno, cousa de chavales.
todos os pais, cando tes un fillo, que esperase que sean autónomos, que fagan a súa vida. Jacobo sabemos que non vai a ser, ten autonomía, pero non para facer unha vida de solo. Que nos gustaría? Pois eso, pero sabemos que non pode ser. Vouche decir o que dixen antes, que gracias a sitios como estes, como Amicos, estás contento porque dis, vai haber un momento que nós vamos faltar, porque nós non somos eternos. E si vai quedar ben coidada, ben atendida, facendo unha cousas que lle gusta. E todo o que se pode andar, si, a ver, aí queda camiño por recorrer. Por eso será cousa máis do director, máis deles, queda camiño por recorrer, pero bueno, aquí en Galicia non se está portando mal. Este centro funciona ben, eu non podo opinar de outros centros porque conozco este. Este funciona moi ben. Pero estou vendo que funciona ben a nivel de aquí e a nivel de fora de aquí, porque, a ver, estuveron aquí de visita hai un ano ou dous, non, as vascas, e que nos poñía, a personal de aquí sempre pensan que son, que sempre din que son pouco, e nos decía a vasca que nos dera a nós ter o que tendes vos. É dicir, funciona ben, é o centro que conozco e nos gusta como funciona. Sí, eu creo que a administración pública que tiña que implicarse un pouco máis nestas personas, que nestes tipos de centros ou nestas personas. Eu sei que é conflitivo, é complicado, porque todos pedimos e todos somos dos mesmos, pero penso que sí que eles deberían de apostar un pouco máis por estes centros para crearlos, para saber que as persoas que o día de mañán que faltemos, que os nosos fillos estén ben atendidos, ben cuidados. I was down before, I worn my head, I was sick of fighting. I wanted something more in my life. I couldn't find my way, I think I ran out of time. Jacobo es fácil de trabajar con él cuando formas parte de su círculo más cercano de personas y su círculo de confianza. Ahí puedes trabajar un montón de cosas con él y un montón de habilidades nuevas y sobre todo mantenimiento de habilidades que él ya tiene. Tiene un trabajo individualizado pues con las personas que están diagnosticadas con un trastorno del espectro autista. Pasa como con el resto de personas, es decir, cada uno es único y diferente al resto. Y cada uno tiene sus características particulares, sus gustos, sus necesidades y necesita unos apoyos especializados. Pues Jacobo es un chico, a él le encanta venir al centro, es un chico súper trabajador, pero la tarea que hace le tiene que gustar. Entonces, cuando le gusta es una persona súper responsable. Tiene además, él participa siempre de las mismas actividades, que son las que él elige y que a él le gustan. Luego es un buen compañero y colabora, de las cosas que le gustan, colabora en todo lo que puede. Pues respeta las normas de convivencia, respeta a los demás, sabe perfectamente respetar que nunca va a ser, nadie nunca es el primero, sabe convivir dentro del grupo, sabe reconocer las diferencias y cuando los demás necesitan ayuda. Nosotros individualizamos los apoyos, entonces en función de las necesidades que tienen las personas, junto con el usuario y la familia, se planifican los apoyos. En el caso de Jacobo están dirigidos fundamentalmente a generarle entornos completamente estables, al uso y manejo de sistemas alternativos y aumentativos de la comunicación y el manejo de las emociones ante situaciones que le disgustan. Esos son los tres pilares fundamentales de trabajo con Jacobo, que están basados en las cosas que creemos que, cuando digo creemos, en la familia de Jacobo y nosotros pensamos que le favorecen en su día a día y donde presenta más necesidades de acompañamiento.